Surcos de alborada. Nosos relatos e na compañía da guitarra de Pedro. Surcos de alborada. Chamábase Carlitos. Tiña 3 anos. Sempre tiña unha risa a primeira hora da mañá. Nunca che faltaba un tema de conversación con el. Rímonos moitas tardes ao seu carón. Non lle gustaban as festas, senón que lle encantaban. Sempre se asustaba cando había festas no pobo. Tiraban uns foguetes moi potentes e el toleaba e empezaba a mover as ás como a un tolo. Toda a familia estaba triste polo que acontecera. Mi madriña, que cariño lle tiñamos ao loro. Martín Nalla Rei, terceiro B.